Esta es la primera fila. La primera fila. Ahora no se ve nada más. Traio a camisa roxa, trae la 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 la. Do sangue dun compañeiro, mira, mira Marusiña, mira, mira como veño. De andar pola noite, mira, cuadrilla, de andar pola noite, mira, na cuadrilla. Y molo así levando, trae la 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 la. Este mundo es ganador, mira, mira Marusiña, mira, mira como veño. De andar pola noite, mira, cuadrilla, de andar pola noite, mira, cuadrilla. Cuántas sabe desamar, amigo, traínola lo mar de Vigo. Bañémonos nas ondas, acá no medio do mar. Cuántas sabe desamar, amado, traínola lo mar levado. Bañémonos nas ondas y acá no medio do mar. Traínola lo mar levado, veremos lo meu amado. Bañémonos nas ondas, acá no medio do mar. Traínola lo mar de Vigo, veremos lo meu amigo. Bañémonos nas ondas, acá no medio do mar. Bañémonos nas ondas. Hasta luego.
É o esquecemento e non a morte o que nos fai ficar fora da vida. Esta frase do escritor mozambicano Mia Couto explica de maneira rotunda e precisa o que queremos facer hoxe. Acabar co esquecemento e a desmemoria de pontevedreses que loitaron contra o fascismo español e contra o fascismo alemán e sufriron en carne propia o terror dos campos de traballo forzados e de exterminio. Hoxe queremos, neste acto solemne, organizado polo Concello de Pontevedra, pronunciar os seus nomes. Urbano San Martín Avilleira, xornaleiro de Mourente, morto, ou haberá que decir máis precisamente, asasinado no campo de Gusen, auxiliar de Mauthausen, en novembro de 1941. Claudio Tizón Vázquez, morto, haberá que decir asesinado, en Gusen en febreiro de 1942. Manuel Coto Martínez, canteiro de Marcón, morto, haberá que decir asesinado, no campo de Gusen en xuño de 1943. Antonio Gómez Torres, morto, haberá que decir asesinado, en Gusen en febreiro de 1945. E con eles os nomes dos sobreviventes a tortura, o terror e a aniquilación humana. Macario Julio Cortegoso Rodríguez, preso en Mauthausen e Gusen e liberado en maio de 1945. Manuel Pérez Taboada, xastre de Xeve, de Santa María de Xeve, preso en Neuengame e liberado en maio de 1945. E tamén o almeriense afincado despois en Pontevedra, Ramón García Martínez, preso en Mauthausen e liberado en maio de 1945. Eles coñeceron todos os sabores da derrota. Primeiro na guerra do 36-39 contra o fascismo franquista. Logo, nos campos de internamento e de illamento do sur de Francia. A seguir na resistencia e nos campos de batalla contra os exércitos de Hitler. E por último, no descenso ao inferno dos campos de concentración e de exterminio, onde foron desposuídos da orixe, da condición humana, da vida, anulados, cousificados, expoliados, explotados, clasificados con un número tatuado na pel. Mais a pesar de todo, para nós conservan a dignidade intacta de loitadores contra o fascismo e iso é unha victoria. Ten que ser unha victoria. Para chegar aquí, para escribir a historia, contamos cun guieiro imprescindível, co traballo rigoroso e paciente dunha persoa que se mergullou nos arquivos, procurando datos, biografías, nomes, e que foi reconstruindo paso a paso as historias que hoxe podemos contar. Unha persoa fundamental para coñecer a verdade, que é o primeiro paso necesario, imprescindível, para avanzar cara á reparación e cara á xustiza. O historiador Pepe Álvarez Castro. Bos días. En primeiro lugar, quería manifestar o recoñecemento a Luís Bará, que puxo Pontevedra en lugar destacado nas políticas da memoria, a Monse Fajardo, por saber achegarnos sempre o lado máis humano das vítimas, e o recoñecemento tamén para arquiveiros e arquiveiras personificados en Enrique Sotelo, pois en arquivos a historia, e sobre todo esta historia, non existiría. Dada a existencia dunha completa monografía sobre os pontevedreses prisioneiros nos campos nazis, que se repartirá, a miña breve intervención versará sobre o marco ou o contexto dos feitos. Estaríamos errados se contemplásemos o sucedido nos campos de exterminio como algo exclusivo dun tempo e dun espazo, os anos 40 e a Alemanha do Terceiro Reich. Mauthausen-Gusen chámase na actualidade Guantánamo, os campos de acollida franceses son os campos de refuxiados de Europa Central, os invernos pasados, a eliminación con gases son os bombardeos con armas químicas no Kurdistán ou en Siria.
distintas manifestacións no tempo e no espazo dos mesmos crimes contra a humanidade. Alemanha era un país culto e desenvolvido. Moitas veces preguntámonos como persoas cultas, selectas, poden actuar como uns xenocidas. Pero a cultura ou a sensibilidade polas artes non é un antídoto contra a maldade. A cultura non nos fai mellores. Un pode ser cantante da coral polifónica, un etnógrafo apaixonado pola fala dos canteiros e a medicina popular, pode ser unha muller heterodoxa e pioneira, refinada e prototipo da modernidade pontevedresa, e actuar como un asesino ou como unha delatora acusadora que leva á morte a un albanel sindicalista. Os SS e os seus xefes seguramente eran cariñosos cos seus fillos, emocionábanse coa música de Wagner e ao día seguinte ordenaban mortes na cámara de gas e encirraban os cans para despedazar os prisioneiros. Antes e agora, o mecanismo que facilita estes crimes é a despersonalización das vítimas, convertelas en cousas, en números, como facían nos campos de prisioneiros, reducidos a un número no seu uniforme ou grabado na pel e que tiñan que gritar en alemán cando pasaban lista. Tamén hoxe se despersonaliza o adversario, o estranxeiro, o inmigrante, o diferente. Por iso é tan importante poñerlle cara e biografía ás vítimas para lembrarnos que son persoas, que detrás de cada unha hai unha historia de vida como a de calquera de nós, e iso é o que se fai nas publicacións dos proxectos de memoria pontevedreses. Os galegos que aparecen como prisioneiros nos campos nazis foron capturados en Francia. Alí chegaron de variados modos. En Francia son internados en campos de selección e logo en campos de internamento en difíciles condicións. Argelès-sur-Mer, Saint-Cyprien, Carcassonne son nomes de triste lembranza. A situación dos refuxiados no sur de Francia era moi complexa. O goberno francés e parte da poboación considerábanos como revolucionarios que podían derrubar o réxime en colaboración co Partido Comunista francés. E estes sectores axitaban o fantasma da ocupación de postos de traballo en época de crise, sónanos a algo, tamén a difusión de enfermidades. Pola contra, tiveron a solidariedade da esquerda e organizacións como os cristiáns cuáqueros. Con divisións e loitas internas tiveron que soportar tamén a actuación das forzas represoras como a Gestapo, logo da invasión, e a franquista dos servicios de espionaxe, a Segunda Bis do Exército, o Servicio de Información das Fronteras do Nordeste de España e a Policía Política, a Brigada Político-Social. Xa no 1938 asinárase un acordo de colaboración entre a Gestapo e o Servicio de Información e Policía Militar do coronel Hungría, e as SS e a Gestapo asesoraban a xentes españois en técnicas de interrogación, métodos de tortura e campos de internamento. Entre as distintas opcións que se lle presentaban estaba o alistamento na lexión estranxeira francesa ou no exército, regresar a España onde serían castigados ou marchar ao exilio americano. Unha alternativa que se converterá en obligatoria a partir de setembro do 39 para os homes estranxeiros de idades entre 20 e 48 anos son as compañías de traballadores estranxeiros que eran unidades militarizadas que desempeñaban tarefas de fortificación e outras obras de carácter defensivo, pero tamén labores agrícolas ou industriais. Cando o exército alemán en maio de 1940 ocupa Francia, moitos dos exiliados combateron na resistencia integrados no exército da Francia Libre de De Gaulle ou, en maior número, no 14 Corpo de Guerrilleiros Españois, brazo armado da Unión Nacional Española, creado no 42, e que actuaron tamén contra o réxime franquista na fronteira e en invasións como a do Val do Arán no 44, e ali foi feito, ali non, pero noutra do lado, foi feito prisioneiro un dos fillos das persoas que falamos hoxe. Os detidos polos alemáns eran internados nos Stalag, campos destinados a acoller prisioneiros de guerra nos que se cumprían as normas da Convención de Xenebra e podían manter correspondencia e recibir paquetes da súa familia. Dependían do exército e nomeábanse cun número romano. Moitas veces miramos Stalag 12-C, quer dicir que era da 12 rexión militar alemana e C, que era o terceiro campo desa rexión, porque C é a terceira letra do alfabeto. Distintos eran os campos de concentración ou exterminio que dependían das SS. Era o caso dos de Mauthausen, Neuengamme, etc. A parte da función de eliminación física de desafetos ao réxime nazi ou de grupos étnicos considerados inferiores
como os xudeos ou xitanos, os campos tiveron unha función económica, de achegar traballo forzado en sustitución dos alemáns incorporados ao exército e facilitar a produción das grandes industrias que foran doantes e apoyaran o réxime nazi. Son industrias como o consorcio químico IG Farben, conocemos a Bayer, a BASF, a Hoechst, industrias pesadas dos Krupp e dos Siemens, a aeronáutica Messerschmitt, outras como BMW, Volkswagen, entre outras máis. O que estes grandes grupos empresariais sigan no poder económico mundial pode explicar tamén o que non se faga moito fincapé na súa colaboración entusiasta co Terceiro Reich e se presentasen os campos, e se siguen presentando, só como lugares de xenocidio antixudeo. No encontro entre Serrano Suñer e Hitler en setembro do 40, acórdase endurecer as medidas contra os españois internados nos Stalag e outros lugares e depórtanse sistemáticamente a Mauthausen e as mulleres a Ravensbrück, logo de localizalos a Gestapo. A actuación cos españois nos campos foi, por parte alemá e de acordo co goberno de Franco, a continuación das prácticas de eliminación levadas a cabo en España e a consideración de apátridas, ese trianguliño azul, triángulo invertido, coa S de Spaniards, que lles daban aos españois, está en coherencia co acostumado de presentar como antinacionais, antipatriotas ou non españois aos republicanos. Mauthausen era un campo de concentración situado en Austria, encadrado na categoría máis dura, a categoría 3, que era para prisioneiros que dificilmente se poderían rehabilitar. Eles dicían inimigos políticos incorrixibles do Reich. Abarcaba máis de 50 subcampos e estaban organizados en comandos, o sea, grupos de traballo con capataces ou capos, que no caso de Mauthausen eran delincuentes comuns austríacos e alemáns. O núcleo dos traballos eran as canteiras de pedra, con xornadas de 12 horas e unha alimentación moi pobre. A parte da morte por enfermidade e extenuación, tamén se levaron a cabo asesinatos por malos tratos, fusilamentos, aforcamento, torturas e experimentos médicos, inxección de gasolina no corazón, gaseamento, internamento en celdas de castigo sen comida nin bebida, traballos forzados nas canteiras, duchas xeadas, os coñecidos como baños da morte. Famosa pola dureza foi a escaleira da morte con 188 chanzos que tiñan que subir cargados con bloques de pedra. O subcampo de Gusen estaba situado a 5 kilómetros xunto a 3 canteiras e unha fábrica de ladrillos e era moito peor que Mauthausen. A esperanza de vida que se calculaba era como máximo de 6 meses. En Gusen, ademais, os capos, os capataces, eran católicos polacos que trataban moi mal aos españois porque os consideraban comunistas anticatólicos. Os peores lugares de Gusen era a canteira de Castenhofen e a construción dun enorme burato para montar un muiño de triturar pedra. Numerosas epidemias, experimentos con vacinas, tifos, sarna, piollos. Por enriba do tempo da distancia, hoxe lembramos a estes pontevedreses. E vou rematar cunha frase do escritor Elie Wiesel. Sabemos como recordar as vítimas, a súa soidade, a súa impotencia, deixáronos sen deixar rastro e nós somos ese rastro. Contamos estas historias porque sabemos que non escoitar nin desexar saber leva á indiferenza e a indiferenza nunca é a resposta. Grazas. Non te quero para dama, miña gala de papeles. Non te quero para dama, miña gala de papeles. Non te quero para dama, quérote para mulleres. Non te quero para dama,
maila miña, tuveron unha porfía, túa mente maila miña, tuveron unha porfía, a tua mente que era noite, e a miña que era día, e a tua mente que era noite, e a miña que era día. María, miña María, María do pelo roxo, María, miña María, María do pelo roxo, lévote no corazón, a través do cuntoxo, lévote no corazón, e a través do cuntoxo. O pandeiro maila as cunchas, María, miña María, e o pandeiro maila as cunchas, María, miña María, o pandeiro maila as cunchas, tiranche a melancolía, e o pandeiro maila as cunchas, tiranche a melancolía. Para mí é unha honra estar hoxe aquí en riba e poder cantarvos. Eu me criei en Pontevedra e coñecín a moita xente maior que vivía no Campillo, que me contaban moitas historias da época de Franco. Entonces vou a dedicarlle esta canción a unha persona que lle teño moito cariño, que me contaba que, bueno, que tiñan un puticlub e que cando viñan a por eles os encerraban na súa casa coa morte nos seus pés, coa Guardia Civil metida dentro da súa casa. Entón vai dedicado a esa persona que tantas historias me contou. Teño corazón senlleiro e orfona, noite fría, non me importa, agardarei polo albor dun novo día, non me importa, agardarei polo albor dun novo día. Teño lobos, teño sombras, teño a sorte fusidia, non me importa e agardaré polo albor dun novo día, non me importa, agardaré polo albor dun novo día. Lai la la, lai la la, la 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 la, la la la, lai la la, lai la la, la la la.
la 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 la, non escoito. Trai la la, trai la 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 la, trai la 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 la. Está mudo ruiseñor que en otra hora cantar solía. Non me importa, agardaré polo albor dun novo día. Non me importa, agardaré polo albor dun novo día. Está fiando a esperanza, fiando, fía que fía, ela fía e eu confío no albor dun novo día. Ela fía e eu confío no albor dun novo día. Vamos a todos. Trai la la, trai la la, la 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 la, lai la la, lai la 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 la, la lai la la. Non escoito. Trai la la, lai la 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 lai la la la, la la la, trai la la, lai la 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 la, la lai la la, trai la la, lai la la. La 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 la. A historia é como un mosaico en reconstrucción, un mural no que quedan aínda moitos valeiros, moitos espacios en branco, moitos silencios, moitos nomes e voces mudas, silenciadas, ocultas. Ali onde non chega a historia, ali onde calan, ou menten, ou ocultan os arquivos e os escritos oficiais, ali chegamos nós, procurando a memoria viva, transmitida no seo das familias, guardadas na casa, nas casas como un tesouro, protexida contra o esquecemento, contra o medo e contra o paso do tempo. A nosa gratitude a todas as familias aquí presentes e tamén as ausentes, as que nos acompañan a distancia desde Francia ou desde Argentina. O noso inmenso agradecemento por compartir unha memoria tan íntima e tan dolorosa. Na procura desa memoria silenciada foi de novo Montse Fajardo, escritora e xornalista que participa do programa Memoria das Mulleres. Ela compuxo parte do dese pano de reconstrucción da memoria e da historia con teimosía e con delicadeza, recuperando con paciencia voces apagadas, nomes proscritos, rostros ocultos, vidas rotas, palabras arrombadas, unha memoria cargada de dor, mas tamén de amor, de orgullo e de alegría. Eran números, xa o dixeron, eran números colocados en uniformes a rayas ao carón dun triángulo invertido azul que marcaba aos que non teñen patria, aos que lle roubaran a patria republicana, o terror do franquismo. Antonio Gómez, Manuel Coto, Urbano San Martín, Claudio Tizón, Macario Cortegoso, Manuel Pérez Taboada, Ramón García. Eran números de moitos díxitos difíciles de lembrar. Por iso nós repetimos hoxe unha e outra vez os seus nomes. Por iso nas últimas semanas andamos na procura das súas imaxes, das súas historias de vidas inesquecibles.
de vidas que quedaron truncadas polo terror do fascismo, pola barbarie dos nazis. Mesmo as vidas dos que sobreviviron quedaron truncadas. Ramón García non regresou a Cataluña, a súa terra, deixou atrás a Barcelona que intentara librar do fascismo español para despois dos campos viaxar primeiro a París, logo a Bos Aires e logo recuncar aquí, na nosa cidade, en Pontevedra, en Campañó, onde viviu 3 décadas, onde casou, onde tivo 2 fillas que hoxe nos acompañan e que aínda viven entre nós. Macario Cortegoso non regresou a Pontevedra despois da barbarie do campo, marchou a Toulouse e ali viviu marcado para sempre polas torturas que sufrira durante a súa estadía en Mauthausen, en Gusen. Tiña a súa muller, Paulette, que poñerlle a chaqueta porque a él quedaranlle mancados os brazos para sempre, pero peor foron as secuelas que lle quedaron a Manuel Pérez Taboada logo de sair do cárcere, logo de sair do campo de concentración de Neugamme. Tivo que sufrir continuos ingresos psiquiátricos porque tiñan que tratarlle as secuelas psicolóxicas que lle deixara o paso por ese terror. Cando ele estaba ingresado, tiraba para diante da súa familia, das súas fillas, Anita, Carmen e Manolita, a súa muller, María Luisa Merino. Sempre hai vaguas de muller detrás das historias tristes dos homes. As súas irmás, Carme e Lola, que anda por aí, aínda hoxe choran por Manuel Pérez Taboada, como chorou Adela Cuesta por Claudio Tizón, como chorou Rosa Domínguez por Urbano San Martín. Non soubo nada del desde que o sacaron do Stalag e o meteron no campo de concentración de Gusen. Morreu ali, asasinaron-no ali no ano 41, pero Rosa non o soubo ata os anos 70. Estivo 3 décadas con esa incertidume de non saber o que lle pasara a seu home. O seu fillo Jesús, que tiña 9 anos, en xullo de 36, cando foi do golpe de Estado, quedou para sempre marcado. Por iso, o seu pai non puido sobrevivir a Gusen, a súa nai non viviu coa dor, coa incertidume. Como dixo Pepe, el meteuse na guerrilla, condenaron a 12 anos de prisión por participar nunhas das excursións previas ao intento de liberar España do fascismo a través do Val de Arán. Como na familia de Urbano, tampouco na familia de Manuel Coto se soubo durante décadas o que lle pasara. A súa nai, Florinda, morreu coa idea, coa ilusión de que o seu fillo estivese feliz en Rusia. A súa compañeira, Matilde Villaverde, morreu tamén sin saber o que lle pasaba. Matilde Villaverde estaba embarazada cando Manuel Coto marchou a loitar obrigado no bando franquista. Siña pasouse ao bando republicano, o que defendía as súas ideas. Mandoulle unha carta desde Zaragoza: non te preocupes, isto ten que acabar asiña, vou volver, imos casar e vamos a ser a parella máis feliz de toda Pontevedra. Pediulle que lle puxera a súa filla Manuela, como se chamaba el. E Manuela soubo hai uns días, grazas a esta homenaxe, o que lles pasara ao seu pai en Gusen. Falamos coa súa familia, coa súa neta, Lidia, desde que está na Argentina, e Lidia contoume que, a pesar de que casou 2 veces máis, a súa avoa Matilde nunca esqueceu aquel primeiro amor de Manolo Coto. Contoume que nos últimos meses de vida nomeaba sempre a Manuela, o pai de Manuela. Contoume que alá na Argentina, onde acabaron emigrando, ela cada día cantaba un tango que fala do amor roubado pola morte. Di: cada día a miña avoa Matilde cantaba ese tango e choraba polo meu avó Manuel. A súa avoa devecía por Pontevedra, pero morreu alá, en Bos Aires. Por iso hoxe quixemos que soase aquí, na súa Pontevedra, esa canción. Hoxe vaise bailar aquí esa canción que Matilde nunca puido bailar con Manuel. Hoxe imos a recordala con esa canción, a ela, a Manuel, a todas as víctimas do terror franquista, do terror nazi, e tamén imos a lembrar
a todo o exilio galego que chorou pola nosa terra a ritmo de tango. Sus ojos se cerraron y el mundo sigue andando. Su boca que era mía ya no me besa más. Se apagaron los ecos de su reír sonoro y es cruel este silencio que me hace tanto mal. Fue mía la piadosa dulzura de sus manos que dieron a mis penas caricias de bondad. Y ahora que la evoco, hundido en mi quebranto, las lágrimas trenzadas se niegan a brotar y no tengo el consuelo de poder llorar. Porque tus alas tan cruel quemó la vida, porque esta mueca siniestra de la suerte quise abrigarla y más pudo la muerte. Como me duele y se ahonda mi herida. Yo sé que ahora vendrán caras extrañas con sus limosnas de alivio a mi tormento. Todo es mentira, mentira es el lamento. Hoy está solo mi corazón. Como perros de presa, las penas traicioneras, celando mi cariño, galopaban detrás. Y escondida en las aguas de su mirada buena, la muerte agazapada marcaba su compás. En vano yo alentaba febril una esperanza, clavo en mis carnes vivas sus garras el dolor. Y mientras en la calle, en loca algarabía, el carnaval del mundo gozaba y se reía, burlándose el destino me robó su amor. Porque tus alas tan cruel quemó la vida, porque esta mueca siniestra de la suerte quise abrigarla y más pudo la muerte. Ay, cómo me duele y se ahonda mi herida. Yo sé que ahora vendrán caras extrañas con sus limosnas de alivio a mi tormento. Todo es mentira, mentira es el lamento. Hoy está solo mi corazón. Porque tus alas tan cruel quemó la vida, porque esa mueca siniestra de la suerte quise abrigarla y más pudo la muerte. Cómo me duele y se ahonda mi herida, cantaba Matilde Villaverde en Argentina polo recordo, pola lembranza de Manuel. Non poderíamos ter chegado a estas historias sen o compromiso con este acto, coa memoria de todas as familias que puidemos atopar. Non poderíamos chegar aquí sen Pepe Álvarez, como sempre, non poderíamos chegar aquí sen Quique Sotelo, sen Juan de Sola, sen Sara Vila. Moitísimas gracias a todas as persoas que nos convidáchedes agora, que nos axudáchedes. Agora vai falar en nome da familia de Matilde Villaverde a súa sobriña Loli Villaverde. Está un pouco nerviosa. Hola, un poco. No veo nada.
Bueno, me invitaron aquí a este acto, os daréis cuenta que no... Es mucho, ¿eh? Bueno, me piden que os cuente algo. Yo recuerdo muy poco, porque era muy niña, y lo poco que recuerdo es de cuando se comentaban a la hora de comer estas cosas de la guerra. Sí, recuerdo que, bueno, mi tía se había quedado sola con una niña que, bueno, sobrevivieron, pues, trabajando en el campo, yendo al jornal y, bueno, luego ella más tarde se casó otra vez con un vecino de allí, tuvo una niña y luego se marchó para Argentina. Madre mía. En Argentina ella volvió a casarse también por tercera vez, bueno, segunda. La primera no tuvo oportunidad porque, claro, el pobre hombre se quedó donde se quedó. Y allí, bueno, terminó de formar su vida, tuvo el resto de la familia que tiene, las nietas, y yo no puedo seguir hablando. Foi un pouco lacónico para as familias en día emotivo, pero queríamos que foran elas, non? Porque eran as verdadeiras protagonistas. E agora, outro atraco, número 2, foi a Pilar Pérez, que é sobrinha de Manuel Pérez Taboada, e vai a subir. Tampouco querías tanto as obrigadísimas que non, pero agradecemoslle moito, de verdad, que se xa. Bueno, pido disculpas, non estou no mellor momento, teño problemas na gorxa. Brevemente, comentar que Manuel, o meu tío, Manolo, como lle chamamos na familia, fuxiu de Pontevedra no ano 36, logo de ser delatado pola súa implicación política en formacións antifranquistas. Chegou a Francia, onde permaneceu un tempo nunha especie de centros de acollida, non sei. Sendo apresado máis tarde polos nazis, elevado a un campo de concentración. Aquí en Pontevedra quedou a súa familia, os seus pais, 8 irmáns, nunha época de miseria, penuria, sufrindo ademais represións pola implicación política de Manuel. De feito, o seu pai, meu avó, e un dos seus irmáns, meu tío Joaquín, foron levados a prisión polos franquistas. No ano 45, Manuel foi liberado polas forzas aliadas, chegando de novo a París, despois dun longo percorrido a pé, reencontrándose coa súa muller, María Luisa, que conocera antes de ser apresado, e coa que tivo 3 fillas. Pero a súa vida xa quedara marcada por aquela terrible experiencia no campo de concentración, sufrindo seguramente o que se conoce como síndrome de estrés postraumático, polo que tiña que ser ingresado, como dixo Monse anteriormente, periódicamente en hospitais psiquiátricos. Eu tive a ocasión de coñecelo cando viesei a París no ano 71. Finalmente, Manuel falleceu no ano 76, sin que lle dera tempo a volver a Pontevedra, como desexaba, unha vez morto o dictador. Para finalizar, para rematar, que esta homenaxe sirva para reivindicar o papel que tantos homes e mulleres tiveron loitando polas liberdades e polas súas ideas contra vento e marea e nas peores condicións, e que nos faga reflexionar a todos nós nestes tempos de certa zozobra sociopolítica.
Moitas grazas a todos en nome da familia. Imos a dar remate a este acto institucional e solemne coa participación do alcalde de Pontevedra para demostrar precisamente ese compromiso institucional deste Concello coa recuperación da memoria de todas as víctimas do fascismo. Bueno, bo día a todos e a todas, familias das persoas que hoxe homenaxeamos, compañeiras e compañeiros de corporación, representantes institucionais e veciñais, amigas e amigos, de novo bo día. Ben, estamos aquí para saldar unha débeda adiada durante décadas, para rematar co esquecemento e traer de novo a Pontevedra facendo que entren pola porta grande da historia a 7 veciños nosos: Manuel Coto Martínez, Urbano San Martín a Villeira, Antonio Gómez Torres, Claudio Tizón Vázquez, Macario Julio Cortegoso Rodríguez, Manuel Pérez Taboada e Ramón García Martínez. 7 nomes que merecen estar na mellor historia da nosa cidade. A historia do compromiso, da defensa da democracia e das liberdades, a historia do combate polos dereitos da súa clase e da loita nas trincheiras contra o fascismo. Despois de décadas de silencio, hoxe comenzamos a facer xustiza, a reparar os seus nomes e as súas vidas heroicas e xenerosas, a poñer luz onde había oscuridade, voz onde había silencio, flores onde había cinza, palabras onde había espazos en branco, orgullo onde estaba o baleiro frío do olvido. Quero agradecer en nome de toda Pontevedra a colaboración das familias que nos abristes as portas dunha experiencia terrível e dolorosa. A nosa inmensa gratitude por compartir lembranzas, fotografías, cartas, cancións e, sobre todo, por guardar e transmitir a dignidade que nunca perderon. O noso agradecemento tamén a todas as persoas que coas súas achegas fixeron posible esta homenaxe, principalmente a Pepe Álvarez e Monse Fajardo, que escribiron brillantemente desde a historia e desde a memoria páxinas que forman parte xa do libro de ouro de Pontevedra. Cada día temos máis clara unha certeza: a memoria é necesaria, máis necesaria que nunca, para defender as causas xustas, porque sen memoria non somos nada, nin como persoas, nin como colectividade. Como dixo María Lores, a neta de Aurelio Torres e Isolina Villaverde, se esquecemos, perdemos parte da nosa vida e non sabemos quen somos. Por iso, levamos 20 anos exercendo desde o Goberno Municipal de Pontevedra un labor constante para reconstruir a memoria colectiva e para reparar todas as vidas aldraxadas e silenciadas, para non deixar a ninguén atrás, guindado nas cunetas da historia, nas foxas frías da morte por esquecemento. A memoria ten, ademais, unha fundamental dimensión ética e política, porque non só recuperamos os seus nomes, tamén reivindicamos e celebramos os ideais polos que loitaron. Esa é a mellor homenaxe que lle podemos facer, porque a memoria é unha ferramenta imprescindível para construir unha democracia digna de tal nome, baseada na xustiza, na reparación e no recoñecemento da verdade. É necesaria para que o pasado ilumine o presente, neste tempo no que o monstro infame do fascismo percorre de novo Europa vestido con novas roupaxes. Para que escollamos as trincheiras nas que loitar, as ideas que defender, os valores que transmitir ás xeracións máis novas.
ideas e valores que deben poñer por diante o respeto á dignidade humana, a xustiza social, o pluralismo, a diversidade, os dereitos das persoas e dos povos. Para que sexamos quen de vernos nos campos de refuxiados de hoxe, que son os mesmos que recluíron no sur de Francia aos nosos conveciños. Nos muros e nos valados de hoxe, construídos co mesmo arame de espiño que cercou aos estranxeiros, aos discrepantes, aos desposuídos da condición humana. Para que sexamos capaces de ler nos discursos xenófobos de hoxe a mesma linguaxe de odio e fanatismo do fascismo español e alemán, do franquismo e do nazismo, caras da mesma moeda. Fronte a esta derrota da humanidade e da ética, fronte a esa miseria moral e a esa indignidade, nos reivindicamos a memoria dos que loitaron no lado da verdade e da liberdade. A memoria permanente e luminosa de Manuel, de Urbano, de Antonio, de Claudio, de Julio, de Manuel, de Ramón. Reivindicamos e pronunciamos os seus nomes con orgullo. Reivindicamos e celebramos o seu legado invencível. Despois de décadas de silencio, despois de décadas de esquecemento, agora están con nós e con nós fican para sempre. Bueno, para cerrar este acto, gustaríame que cantárades todos con nós. Entonces, creo que este tema di moitas cousas e todos o coñecedes, que é o carro. Non canta nacha ninguén, por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que a señardade me espanta, ben? Non canta nacha ninguén, por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que a señardade me espanta. Non hai canto tan fermoso, fino como un asubío, aunque as vegadas saudoso faise no arracho chío. Non canta nacha ninguén, por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que a señardade me espanta. O meu carro é fernadura, sabe-se a carballo e freixo, que fermosa súa feitura, que liseireza do eixo. As cousas vanse anedando por onde o meu carro pasa, carreta merva projando, tráeme a colleita pra casa. Canta o seu eixo tamén, que a señardade me espanta. Non canta nacha ninguén, forte! Por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que a señardade me espanta. Non canta nacha ninguén, por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que a señardade me espanta. Non canta nacha ninguén.
Xa por último, imos pedir que suba unha persoa en representación, ou máis se queren, en representación da familia de Manuel Pérez Taboada. A ver, por favor. Unha persoa ou unha representación da familia de Manuel Coto, por favor. Familia de Manuel Coto. Familia Villaverde, familia de Manuela Villaverde, a súa nai. E a familia de Ramón García Martínez, as súas fillas que están hoxe aquí presentes. Decir que as familias que aínda non localizamos seguiremos buscando por todo o mundo. Moitas gracias.